Xa está aberta a convocatoria autonómica de axudas a proxectos que dinamizan e poñen en valor as poboacións da área de influencia do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Ademais dos concellos de Ribeira, Vilagarcía, Bueu e Vigo, poden concorrer entidades sen ánimo de lucro e pequenas empresas destes municipios que incidan no desenvolvemento sustentable do parque. Se trata de que a zona de influencia teña vida en todos os sentidos. É unha vida humana, unha vida social, con centros como este, pero é tamén unha vida para promocionar dende o punto de vista económico e todo envolto en un gran agasallo como é o medio ambiente. A Xunta de Galicia ven de quitar de novo líneas de axuda, son un total de 140.000 euros, donde se poden presentar todo tipo de asociacións, organizacións, persoas a nivel individual e tamén os concellos, poden ser financiadas ao 100%, entre 6.000 e 10.000 euros. Tal foi o caso de HD Alzheimer, que na convocatoria do pasado ano resultou beneficiaria dunha achega de 8.000 euros para a posta en marcha do programa Un Camiño de Lembranzas, en colaboración con 4 centros educativos de Ribeira. É moi interesante, xa que se trata de xeito moi natural, pero poñendo en valor o que é o noso parque e en concreto a illa de Sálvora, ser quen de unir o centro Agadea con 4 colexios de Ribeira e que os cativos e os maiores pasen xornadas entre eles de maneira que, por un lado, a mente dos maiores se reactiva e os nosos cativos van absorbendo de primeira man todas esas historias e ese cariño e ese amor que lles van trasladando. Ánxeles Vázquez felicitou os impulsores deste fermoso proxecto e animounos a volver a concorrer á convocatoria deste ano. O prazo estará aberto ata o 27 de xaneiro.